Mediante a presente lei, como política pública, preténdese o fomento dos valores e principios democráticos, facilitando o coñecemento dos feitos e circunstancias acontecidos durante a Guerra Civil e a ditadura, e asegurando a preservación dos documentos relacionados con este período histórico e depositados en arquivos públicos. Como ben recolle esta lei 52/2007 no seu artigo 15.1, este equipo de goberno quere cumplir ca lei e tomar as medidas oportunas para retirar a distinción de fillo adoptivo de Moaña e predilecto de España a Francisco Franco, e tamén atendendo a nosa ordenanza para conceder honores e distincións. Quero rematar pedindo o apoio de todos os concelleiros e concelleiras. É de xustiza honrar un alcalde que non escolleu ser asesinado e que si escolleu estar ao servizo da veciñanza. Polo exposto, proponse ao Pleno da Corporación do Concello de Moaña a adopción do seguinte acordo. Primeiro, a retirada de distinción de fillo adoptivo de Moaña e predilecto de España a don Francisco Franco Bahamonde, outorgada pola Xunta Xestora do Concello de Moaña en sesión de data 31/12/36. Segundo, en virtude do previsto no artigo 3A do Regulamento Municipal do Concello de Moaña para conceder honores e distincións, propoñemos iniciar de oficio o procedemento para nomear rexedor honorario a título póstumo a don José Fandiño Idre. Terceiro, nomear ao concelleiro don Salvador Meira Corrales como instructor do expediente e a don Adamantino Barreiro García como secretario para a súa tramitación. Cuarto, unha vez tramitado o expediente de acordo co Regulamento Municipal do Concello de Moaña para a concesión de honores e distincións, devólvase ao Pleno para a adopción dos acordos correspondentes. Votos a favor da proposta? Queda aprobada por unanimidade. Agradezo moito o apoio de toda a corporación a esta proposta. Non é só para facer fronte e cumprir con a lei de memoria histórica, senón para facer fronte á xustiza, non? A xustiza social de quen faleceu ou perdeu a vida sen ser culpable de absolutamente nada máis que traballar para o interés dos seus veciños e das súas veciñas e defender os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Así que moitas grazas por apoiala. Creo que hoxe facemos historia e facemos xusticia sobre todo.